A Asociación de Municipios do Camiño de Inverno ven de presentar a Turismo de Galicia os obxectivos e accións previstas con motivo do 10º aniversario da oficialización desta ruta xacobea que se cumpre este ano. A asociación incide na importancia de continuar traballando na mellora dos servizos ao peregrino, na seguridade do itinerario e nos distintos investimentos necesarios para reforzar o atractivo do percorrido. Así mesmo, abordáronse propostas de promoción turística que poidan incrementar o seu atractivo e valoráronse as accións realizadas ata o momento, buscando potenciar o camiño de inverno co obxectivo de que a peregrinación repercuta positivamente nos municipios polo que discorren esta ruta. Turismo de Galicia busca intensificar a promoción dos itinerarios xacobeos menos transitados. No marco do Plan Director dos Camiños de Santiago 2027, a Xunta impulsa actuacións destinadas á mellora da experiencia turística dos peregrinos e dos recursos turísticos vinculados ao itinerario, contribuindo tamén ao seu desenvolvemento económico. As actuacións están enmarcadas no proxecto de trazado e construcción dos 12 treitos comúns do Camiño de Inverno que se atopan nos concellos de Carballeda de Valdeorras, O Barco, A Rúa, Quiroga, Monforte de Lemos, Chantada, Rodeiro e Lalín. Esta actuación enmárcase no proxecto de mellora de seguridade viaria dos peregrinos no Camiño de Santiago, no horizonte do vindeiro Xacobeo 2027, que se van realizar en máis de 150 kilómetros dos 9 caminos de Santiago para afastar os peregrinos das zonas perigosas de circulación, contando cun investimento de ata 40 millóns de euros. En 2025, un total de 2.759 peregrinos realizaron o Camiño de Santiago de Inverno, dos que o 44% foron estranxeiros. España é o lugar de orixe da maioría destes peregrinos, seguido de Portugal, Italia e Estados Unidos, o que evidencia a crecente proxección internacional do itinerario.